quixen e xoguín moito, moitísimo, hasta os extremos de que fun sempre moi fantasiosa. Acórdome que quería falar castellano, o tiña clarísimo, porque pasaba o verán xogando na playa con veraneantes de Madrid e cando chegaba a casa seguía falando castellano. Bueno, daquela maneira. Acórdome que na fábrica de conservas na que traballaban miñas irmáns iban a buscar o racionamiento con elas. Sentábame na mesa do escritorio e me preguntábanme: Marujiña, que vas a levar hoxe? Pero ti un castellano. Eu traducía. O bacalao chamaba de cajalabo, o aceite, aceche, e así todo. E eles ríanse un montón. Estes 50 anos foron de tanto cambio. Nos anos 40 había tan pouco, que se supleu moito con imaginación. Recordo os zapatos de ante que se afumaban con mistos para que pareceran máis novos, e cando viñeron as medias de cristal, que había mulleres que pintaban a costura por detrás para parecer que as levaban, e o que se sudaba para xuntar 25 pesetas, que era o que costaban o permanente. Recordo que un día salín da escola e fun a ver unha boda ás 5 da tarde. Encantoume. Algúnas levaban casquete con un trozo de tul pola cara, e xa cheguei á casa, puxen un trozo de rede dun aparello, parecíame precioso, un velo pola cara. Cantas lembranzas, de tanto que cabe vin ben. Acórdome que había procesión de corpus e sacaban a todos os santos, encantábame. Moitas mozas vestidas de iguales e outros as mellores galas. A xente colgaba as mellores colchas nas ventanas e nas paredes e botaban pétalos. Na primeira comunión levaba un vestido das monxas, unha irmán, e as amigas plancharon almironado o vestido. En aquel momento as monxas fixeron vestidos así, estándar para todas as rapazas, e foi moi bonito. Parecía un vestido máis bonito que os outros. O eu sentíame. Miña nai tuvo unha irmán costureira. Parecíalle algo moi especial e bonito ser costureira. Unha vez en Reis, botaron unha máquina de coser porque sempre me dixeron que eu tiña que ser costureiro. De alguna maneira estaba programado así. Do que máis me acordo era do que traballaban meus irmáns. Iban á seca, meu irmán iba ao mar con meu pai, e eu fui unha meniña de andar con miña mãe. De aí que me contara tantos relatos vividos durante a guerra. E que dicir dos carnavales, a pesar da censura que había a final dos anos 40 e a principios dos 50, no Grove viveuse sempre moito carnaval. Había comparsas en varios barrios e todas discutían que a deles era a mellor. Na miña casa pasaba o mesmo. Meus irmáns iban en diferentes comparsas e chocaban, como agora facemos cos partidos políticos. Tanto me gustaban que logo toda a vida disfracei aos meus fillos. Máis tarde, nos anos 50, a censura segueu, e o carnaval no Grove tamén. Non se podía dicir a palabra carnaval, pasaron a ser festivales de primavera. Tamén lembro cando nas escolas empezaron a repartir a leite e o queixo que mandaban os americanos. Tiñas que levar o pan, senón non che daban o queixo. No meu caso levaba pan de millo. E tamén daban na lonxa para os mariñeiros. Pasada esa época, chegou o momento de deixar a niñez atrás e foi necesario ter sentidiño. 2 irmáns xa estaban casadas, outra foise para Venezuela e meu irmán foise para Mili. O cambio foi tremendo. Non volvín a soñar en colores. Vexo a miña vida dunha maneira antes e despois dos 10 anos. Foi o primeiro desgusto que recordo, cando meu irmán embarcou na motora para irse.
Aquí vamos a botar man tamén do destino. Empecé a coser no taller. Foi o mellor que me pasou. Valoráronme tanto, xente de todas as especies. Eso sí foi aprendizaxe. Vai a academia. Ali sempre había xente. Era unha casa moi pequeniña, no Montiño. E a miña profesora chamase Carmiña Franco. É unha persona tan íntegra, tan preciosa, que nos marcou a todas. Costureiriña bonita, dame das túas agullas. Costureiriña bonita, dame das túas agullas. Somos distintas completamente, pero nos inculcou a todas un respeto polo traballo ben feito que eso nota. Éramos moitas e pasábamoslo moi ben. Había días que non collíamos, pero aínda que non coséramos, vías como facían outras, falábase de todo. A xefa era moi prudente, nunca participaba en nada. Cando había moito traballo, íbamos a coser ás noites. Bueno, podes chamar coser, íbamos máis xojar. Cando acabábamos, levábamos o pai de Carmiña a casa, o señor Marcelino. De vez en cando, aínda hoxe, nos xuntamos as alumnas do taller e facemos unha cena. A última foi no 2007, en maio. Bueno, espero que non sea a última. E logo, con menos de 15 anos, empecé a coser polas casas. Outra época bonita, que me enseñou moitísimo. Quixiñe moito a xente, sentínme moi respetada e querida. Vivía as intimidades, era moi familiar, desde quedar con un crío, hasta poñerlle a comida ao lume, ou darmos cartas para que lle comprase as telas. Todo foi moi constructivo. Seguín cosendo sempre, e como a miña nai pensaba, foi bonito ser costureira. Fixen desde remendos hasta traxe de noiva. Canto máis pasaba o tempo, máis reconozco a valía destas profesionales. É aquí o meu recordo para tantas maestras que nos enseñaron a coser a tanta mocedade do Ourove. Carmiña Franco, Maruja Costa, Maruja Solís e outras que xa non están e que tanto lle debemos todos. Tuve unha vida completa. A costura levoume a ter unha tenda na que se fin cosendo, facendo arreglos. Foi unha vida laboral dedicada á costura. Cando cerrei a tenda, as miñas clientas premiáronme con unha cena e sorprenderonme moitísimo. Creo que dereita ou indirectamente os meus logros foron por ser costureira.